1976 será un ano lembrado por moitos motivos. Sen lugar a dúbidas, a nivel social, os distintos conflictos dunha incipiente sociedade democrática e libre marcarían boa parte da xenda do noso país, sendo en Galicia dos máis salientables o vivido nas engrobas, auténtico símbolo de resistencia veciñal. Xa no terreo deportivo contaríamos con esas Olimpiadas de Montreal 76, na que o cubano Alberto Juan Torena acadaría nada menos que os dobletes nas probas dos 400 e dos 800, sendo o único atleta na que ata o momento lograría tal hazaña. Continuando no terreo deportivo, ese ano 1976 traería a Galicia nada menos que o nacemento dunha das máis importantes probas do noso calendario e un dos acontecementos deportivos máis importantes de Ourense. Estámonos a referir á disputa da carreira popular do San Martiño. Efectivamente, unha das tres grandes citas do noso calendario pasa pola cidade das Burgas, na que se ten convertido na proba máis multitudinaria de todas as que se disputan na nosa terra. Durante os días previos á disputa desta xa imprescindible clásica, a cidade de Ourense artellaría paralelamente todo un conxunto de actividades que culminarían ca celebración da edición número 39. En concreto, nesta edición serían nada menos que un total de 12.000 participantes os que tomaron parte na clásica, que como ven sendo habitual, ateigaría as rúas ourensanas xa non no día da proba, senón tamén en días previos ca presentación da mesma por parte do máximo rexidor da cidade, o seu alcalde, Jesús Vázquez. A elo sumaríaselle o da Feira do Corredor, na que se estendería ata mañán do domingo, confirmando deste xeito o gran potencial económico dinamizador que está a representar este tipo de probas nos distintos concellos que os alberga. Como xa acontecera o ano pasado, realizaríase o mesmo domingo unha acción solidaria consistente na recollida de produtos non perecederos destinados ao Banco de Alimentos. Esta mesma iniciativa se serviría o ano pasado para recadar nada menos que 2.500 kilos de comida. Tras cada unha destas grandes probas, atópanse, por citar algúns, toda unha serie de entidades, organismos, clubes, asociacións, voluntariado, medios informativos, que son de maneira principal os artífices de que ano tras ano se poidan ir desenvolvendo as distintas edicións, si ben o verdadeiramente importante é o arraigo e a involucración dunha cidade e das súas xentes que vive e sinte como súa esta San Martiño. Neste aspecto, cabe salientar a aposta que ven facendo ano tras ano o Consello Municipal de Deportes de Ourense. A proba de San Martiño é un reclamo para atletas de toda España. Proba delo é a presenza de numerosos atletas e clubes que se achegan desde outros puntos do Estado a tomar parte na mesma. Un deles, o Clube Trialón do Bierzo, falaría para os nosos micros momentos antes de dar comezo a carreira. Buenas, soy Ismael de Ponferrada y venimos del Club Deportivo Triatlón Bierzo aquí a la carrera San Martiño popular de Ourense, que nos encanta, nos gusta a todos, nos parece una de las mejores carreras de todo el panorama nacional y tiene un ambiente espectacular para todos los públicos, todos los niveles, y venimos a disfrutar y a pasar un buen día aquí en Ourense, todos los miembros del Club Triatlón Bierzo, y dar las gracias a Ourense y a la Federación por organizar este tipo de pruebas. Un saludo. Momentos antes de principiar a proba, quixose rendir un sentido e emotivo minuto de silenzo en solidaridade cos atentados de París, que se faría extensivo a calquer acto de violencia e terrorismo que de maneira global afecta a nosa sociedade. Este ano a organización adoptaría a iniciativa de sumarse ao resto de probas, levando a cabo un sistema de caixóns de saída en función dos niveis de cada participante, acadando deste xeito unha maior organización, sobre todo nos primeiros compases da proba. Se todo isto acontecía por fora do circuito, dentro del serían moitos os atletas que quixeron tomar parte na proba, levados tanto polo prestixio do evento como polo sustancial dos premios en metálico, que chegaría a repartir nada menos que 7.650 euros.
Así, ás 11 horas da ponte do Millennium sería unha impresionante estampa de aletas que daría comezo a súa participación sobre un total de 10.000 metros homologados, en a que xa desde os primeiros momentos deixaríase notar un interesante duelo entre Hassan Lekhili e Lolo Penas. Precisamente este último, que viña de gañar na edición anterior, así como na última carreira pedestre de Santiago, tería que abandonar por problemas físicos logo de manter un man a man co marroquí, e quedaría como consecuencia que a altura da Rúa Herbedelo, e sobre todo xa na ponte do Marcelo, xa se empezara a sentir gañador desta proba como xa o fixera no ano 2011. Co camiño despexado, marroquí de orixe pero ourensá de adopción, acadaría a liña de meta na primeira posición cun rexistro de 30 minutos e 52 segundos. Tras de él chegaría o lucense Carlos Villamor do Ramba e Pedro Nimo a 17 segundos, ocupando a terceira praza o ex campeón de España de milla en ruta, Víctor Riobó do Miller Vintage, con 31 minutos e 28 segundos. Outro dos grandes protagonistas, Hassan Lekhili, deixábanos as súas impresións. Bueno, otro año más en la de San Martín de Orense. Muy bien, campeón. Eres el mejor. Sí, gracias. Bueno, hoy una carrera más en mi ciudad. La carrera, la verdad, fue muy buena para mí, porque como llegando el primero en la carrera, y además con mucha gente buena de Galicia, como Lolo Penas y Carlos Villamor, mucha gente que está a tope este año. Bueno, para mí estoy preparando este año para ganar esta carrera. Quiero decir gracias por mi entrenador, lo que me ha ayudado mucho este año para ganar estas carreras de Galicia. Y lo que es más importante es de mi ciudad, para ganar esta carrera que está muy importante para mí. Bueno, por la organización, la verdad que me encanta mucho, porque todo está bien, todo está muy organizado. Y gracias por el Consejo de Orense y la gente del pabellón de está siempre con esta carrera y a seguir más y hasta la próxima. No que atinse a categoría femenina, a loita estaría moito máis axustada. Malia elo, novo fichaxe do todopoderoso Valencia Terra e Mar, Solange Pereira, sumaría outro triunfo ao seu amplo palmarés, que a faría gañar nesta recentemente estreada tempada, entre outras as edicións del Correo Gallego e Vigo máis 11. A campeona de España 2500 invertiría un rexistro de 34 minutos e 48 segundos. Solange Pereira falaría para o noso programa sobre este importante triunfo. Hola, estamos aquí hoxe en Ourense. Hoxe pude gañar aquí en Ourense por segundo ano consecutivo, estoy moi contenta. A verdade é que a carreira foi bastante durilla, como todos os anos. Ata o final non se sabía quen iba a gañar. Loitei ata o último sprint por gañar a carreira e ao final pois pude gañar as miñas rivais, a Paula Mallobre e a Jocelyn Brea, alzarme con o primeiro posto. Estoy moi contenta. Segunda posición para unha activa e sempre en zonas de podium, Jocelyn Brea da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, a 12 segundos da gañadora. Atención a esta atleta aínda de categoría promesa que está a facer un gran inicio de tempada e que de seguro dará moito que falar nesta campaña. Por último, terceiro lugar para unha sempre activa loitadora, Paula Mallobre. Entre os participantes atopámonos con Marchillón, a marchadora que este ano ficharía polo Valencia Terra e Mar, clube de referencia en España. Charlaríamos con ela e isto foi o que nos dixo. Hola, son Marchillón, estamos aquí na pedestre de San Martiño de Ourense, que facía moitos anos que era unha corrida, e a verdade é que non a recordaba tan dura, o se costou, pero moi contenta co resultado, a pesar do tempo que estaba máis complicado e tal. É unha carreira moi bonita, un circuito moi bonito e estou moi contenta de estar aquí. Destacamos a actuación do atleta de categoría junior Jorge Puig, que co seu crono de 32:12 acadaría un novo récord galego dos 10 km ruta. Na categoría veterán homes, ademais dos xa citados, triunfos para Ramón Serantes, Saturnino González, Antonio Fraga, Javier Toro e Roberto Rey.
Por último, nesta mesma categoría, pero de mulleres, victorias nas súas subcategorías para Eva Arias, Sonia Teijeiro, Sonia Vázquez, Soledad Castro Soliño, Elis Paz e Margarita Urbano. A carreira popular da San Martiño non é só un acontecemento de maior relevancia popular en Galicia para os corredores absolutos, senón que tamén bate ano tras ano a participación nas categorías dos menores. Antes do comezo da carreira escolar, poidemos conversar con varios dos cativos que agardaban o seu turno con grandísima ilusión. Me llamo Rodrigo y estoy en la carrera aquí con mis compañeros a punto de salir. Me llamo Antía y estamos aquí preparados para salir la carrera San Martiño con Noemi y con Ayeli, mis compañeros de equipo. A distancia que se tiñan que enfrontar era de 4.700 metros, sendo a carreira pedestre reservada para todos os nenos nados entre os anos 2006 e 1999, tanto a título individual como a través dos centros escolares. Unha das normas que marcaba o regulamento e a diferencia de outras probas era de que os atletas non podían ir acompañados de adultos. Esta proba deu comezo ás 12 horas e 30 minutos do serán. Case 4.000 nenos cubrirían do mesmo xeito que os absolutos todo o ancho da ponte do Millennium. A eles habería que engadir os máis de 2.300 cativos e cativas inscritos na carreira de 1.400 metros, todo un récord de participación. Tras percorrer a distancia que ía dende a ponte do Millennium, atravesando, entre outras, as rúas da Ponte Bella e Progreso, chegarían á meta situada en Pardo de Cela. O xuvenil local do Ourense Atletismo Jesús Álvarez Teijeiro imporíase con certa autoridade ao tamén xuvenil da gimnástica Fernando Rial. O podio xuvenil completaría o Arturo Ramos do Atletismo Santiago, terceiro na xeral. O primeiro cadete chegaría na posición 11ª da xeral. Trátase de Fid Losada, que pararía o crono en 16 minutos e 31 segundos. Máis atrás chegaría o primeiro infantil, Martín Rivera do Ourense Atletismo, cun crono de 16:40. Na categoría cadete completarían o podium Diego Martínez, do Coruña Comarca, no posto 16º, e Said Bekichi no 17º da agrupación deportiva Limio Activia. Na categoría infantil, segunda posición para Semanek Alonso, do Atletismo Estrada, sendo terceiro Hugo García. Xa por último, nesta categoría Levín masculina, o primeiro posto recaería para o atleta Xoel Gago. No referente ás mulleres, a primeira en chegar á meta nun fantástico posto 20º sería a cadete Sara Lima do Beade, sendo a segunda xuvenil María Pérez do Comesaña, ocupando o terceiro lugar a atleta do Twitter Malia Elsa Pena da categoría infantil, cun crono de 18 minutos e 10 segundos. A primeira Levín sería a atleta do Atletismo Estrada, Laura Carracedo, seguida da súa compañeira de clube, Sonia Ribadulla. Na proba dos cativos para os nados no ano 2007 inscribiríanse nada menos que preto de 2.000 nenos. Tras percorrer unha distancia de 1.400 metros, os primeiros postos serían para Alez Sierpes, Lucas García e Cristian Sierpes. En mulleres, Adriana Figueroa faríase coa victoria, seguida de Sandra Pérez e Iria Soleira. Co remate desta nova cita, Ourense comeza xa a preparar o que de seguro será unha edición moi especial ca disputa da súa 40ª edición.